Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semana máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que tardan 2 anos en contestar a un WhatsApp. Para vos, persoas ocupadísimas, vai este programa. E quen nunca tarda en contestar a chamada dos Meque Meque, Lidia Veiga. Hola. E Miguel Gómez Abad. Vos sodes persoas que contestades o minuto. Empezamos mentín. Sí, Para empezar, porque non temos grupo de WhatsApp. Outra vez, falando de algo que non temos ni idea. É verdad, temos o Telegram, pero de WhatsApp non. O certo é que creo que os tres desta mesa somos as persoas que podemos tardar máis en contestar a unha mensaxe. Flipas. Bueno, a ver, Depende. Ti sí, seguro, 100%. Sí, eu seguro. Eu dependo do momento, do día. Claro. Claro, Pero, tú has teño dous números, xa me lío. Ahora menos mal que un xa teño cancel, pero outro, claro, teño como que nunca tarda un milésima de segundo en contestar é Martín, que hoxe aquí non está con nós. Joder. Pero Se Martín fue. mandarlle unha mensaxe O e toque. o 0,01 xa te está contestando. Es la eficiencia en persona. Porque outro día faleille aí de que quería unha cámara analógica, aos 2 minutos tiña, non vos exagero. No. 7 enlaces diferentes a diferentes páginas de segunda man de cámaras explicándome candan seu enlace en relación a candan súas propiedades desa cámara e que beneficios e non beneficios tiña cada unha. Increíble. Non hai mellor exemplo para explicar como é Martín. É un tema que domina tamén, se non dominas ese No, tema. pero porque- Calcara tema, Vale. Rápidamente se el Porque se ilustra... é moi Ah, entusiasta, é un- super entusiasta. É un todólogo deses. No, todólogo no, el investiga e depois, pois según o que viu, Sí, sí. pois diche isto mellor ou O isto sea, pois peor. volle pero- dicir que me recomenda aí uns Legos ou algo, aí que se encontra baratos en algún Como se sitio. poña a aprender sobre Legos, Na Deep Web, faicho, por aí. Pero que vos Sí, parece de estar falando ben de Martín sin que estea Martín? Xa, tamén é verdade. Unha opa. vez, macho. pero vai nos coitar, está sendo grabado, Sí, o sea, entre, sí. pero sería que estivéramos falando nun sitio nun que non houvese ningún Sí. tipo de grabación ni nada. Vai, eu creo que lle estamos alegrando Isto a vai tarde. no editar e vai empezar a editar con ganas e vai Sí. quedar un programa ben editado, mellor que o Co resto. un poquito, Pois- están todos moi ben, pero quero dicir que vai quedar como un 15% máis de plus, por este, sabes, este empuxón que lle estamos Este dando. agarimo. Sí. Pois non viñamos falar de Martín concretamente, aínda que poderíamos facer un día un programa de Martín. Por que non? Ben, o merece. É un tema. Pero hoxe viñamos falar de WhatsApp. Todo o que rodea esta app de mensaxería que todo o mundo utiliza, que todo o mundo ou non todo o mundo ten. Porque Este é certo- espazo está exento de publicidade. Totalmente. Meta non paga. Zuckerberg, Zuckerberg. you are canceling our lives. É certo que non nos paga absolutamente nada, mas, como decía Steven antes, non somos usuarias mequemeques do WhatsApp. Non, mequemeques de WhatsApp, non. Non hai grupo mequemeque en WhatsApp. Están Eu en entro Telegram, todo. ao Telegram para falar con eles e cun estudio de doblaje que tampouco ten WhatsApp. Son os meus dous únicos contactos de Telegram. Pois eu casi igual, Que Sí, conste Bueno, que... eso e os bots que me envían mensaxes cada 2 semanas intentando ligar comigo, falsamente. Sí, é verdad. Eu que estou Pero, vendo que agora mesmo pero- todo o mundo en plan, non sei que persona, join to Telegram. Te Avísame chupiquita. todo o rato. A mí me dicen hola y digo adiós y ya está. Se acaba a conversación. E ghosting. Bueno, no, xa non Son contestan. ghosting. Se non avisas de que non vas deixar de contestar No, para pero sempre, é ghosting. A un, hai que decir- un bot ou unha máquina, eso non é ghosting. Hai que decir, deixo de contestar. Home, se ti esa persona lle vas deixar de contestar por vida porque non te interesa polos motivos que sea, Claro, tá feo non contestarlle os WhatsApps e dicirlle chao, hasta luego, despedido de mi vida. Este é un tema de Claro, WhatsApp. Tamén. É un Que, bueno, xa existía cos SMS, o de deixar alguén ou falar con alguén por SMS e deixalo. En visto. Bueno, en visto en nada, porque en En, SMS... como se di ahora, en doble check. Dixo doble check. E azul. Oh. Pero o certo é que antes cos Eu teño SMS desactivado. tamén se facía iso. O de deixar de falar a peñita... Xa ganas de facelo. deixar a peñita sin contestar. Aínda, falando outra vez, vindo ao tema de WhatsApp, vos credes que SMS era moito mellor que WhatsApp? Explícome. Un WhatsApp custa 0 euros envialo. Un SMS daquela non sei canto podía costar. Mucho. No. 10 céntimos. No, Moito. 0 algo céntimos. Era moito.
Era É muitísimo. unha barbaridade. Que Pero pasa? o Que penso- economizabas. O pensabas mellor ese MSMS? Ese mes. Había os, Bésame mucho, mes. había os MMS, que era con contido multimedia, é verdad, é verdad. Pero iso era de ricos. Sí, bueno, eso era para... Eso era para alguén que eu na miña vida creo que sin querer, acordo unha vez que enviei unha imagen sin querer, miña nai botoume unha bronca, Sí. en plan, que anda, te lo juro que non foi querendo, Eso mamá. era como cando instalabas o Yavoy, o teléfono este mítico, que eran cartos. Sí, certo que era unha voz, non? Era unha voz, sí, cousas así. Eu sempre quixen ter un contestador, Pero telo. pero non o puxo nunca, podo poñelo. Que compañía es? Es Non sei, Vodafone. Ah, Vodafone non sei. Claro. Con Movistar, sí, Podes chamar aí ao número do buzón e ponche, queres personalizar ti o teu tal? Buah, E encantaríame. dache. A ver, molaría facelo, Estaría guai. Un día fago aquí, grabo aquí e logo Buah, poño. sí que molaría. Sí. Pois O a meu, piña- o meu politono personalizado. A piña flipando cando ti non lle escolles o teléfono e saltes. Poñería voz de outra persona, como si para despistalos e que pensen que están chamando a outra persona. Molaría. Pero o certo é que esta aplicación que nace en 2009 alá nos Estados Unidos colle forza en 2012. E colle forza porque estendiuse mundialmente, pasou a ser de Windows, Android, e chegou aquí ao Estado en 2012 aprox. Che. Vos lembrades ese primeiro WhatsApp enviado cando vos descargaste esa aplicación? Eu era reticente, tardei moitísimo. Eu creo que 2015-2016 non... Pode Tardei ser. bastante. As redes, o Instagram e todo eso creo que tamén... Sempre fun a sí. rebufo e... Escoita, pero eu lembro que o eu ella rácana pa sempre. Ao principio había que pagar. €1. Había un ano de suscripción. 0,99 céntimos era. Bueno, a min compensa, tiña unha BlackBerry daquela, compensaba máis escribir os meus SMS e enviálos chill, contando carácteres, sendo economizando, Economía sabes? de medios, información reducida, sí, señor. Eso Que agora sucede que por culpa do WhatsApp, claro, que estamos conectados constantemente, hai telefonofobia. Ah, sí, claro. A xente ten un pavor a que a chamen por teléfono a contestar Sí. e ter unha conversación dinámica e No, a mí que me chamen non, precisamente. moi gestionable, Eu moi eso é o que rápido. voto en falta, o tema das chamadas, non? Bueno, Ver no WhatsApp moitos mensaxes, moitos audios, a mí eso é o que me xenera ansiedade. No, pero que hai xente que che colga e che manda un mensaje en plan, fálame por aquí. é que eso, aí vamos. Nah. Hai persoas que creo que xa... Eu vino xa en conversacións de Twitter, por aí, de... É de boa educación mandar un WhatsApp antes avisando De de chamada, que te sí. vou a chamar. Ou En tipo, plan- venche ben que te chama a tal sí, hora. Sí, como que agora é como a educación de... Mira, en 15 minutos vou te chamar, estate atento se podes, se non podes, contéstame xa por aquí. E o ven como algo xa normal. E para min é unha chamada interrumpes, non? E incluso para min, se me chaman, é algo importante. Claro, pero é Sí, como eso debería é ser. certo. Se non hai chamada, ou que me manden un WhatsApp. Carlos, é importantísimo isto. Estás mandando por WhatsApp. Sí, se sí. fora importante, Non mandarías por chamabas. WhatsApp. Eu non mando cousas importantes por WhatsApp. Isto era algo que quería decir, que eu o WhatsApp o utilizo como se fose en misións secundarias. Deixo contido que sei que non vou exigirlle a ninguén que me dé unha resposta rápida e fluida, ni moito menos, e o deixo aí como misiones secundarias. Así, teñen a súa relevancia, en algún día quero resolvelas, non me deixes visto durante 2 anos, evidentemente, nin durante un mes, xa me contestarás. En cambio, a misión principal para mí é chamar. Eso é a miña vida, sabes, de que se teño algo importante, chamo e punto. Eso é a misión principal, ir directo ao grano e chamada. E non aviso antes por WhatsApp, chamo, e se non me contestas, pois non me contestas, xa está. Non era importante. Pero se alguén se lle enfada porque lle chamo e non lle avise antes por WhatsApp, A ver, Yo a ver se te enfadas, ni- a ver, no, fálalo. non colles e xa está, non hai problema. A ver, eu sempre digo, en Non pasa plan, nada. non, es que teño medo a chamarte e molestarte. Chámame. Que non che contesto. Se non che contesto, non che contestei. Despois xa che digo se é que non puiden ou non quería. Non, en plan, tú chámame. Chámame. Llámame. Chamame. E hai unha alternativa ás chamadas que eu é das cousas que máis odio As de videochamadas, WhatsApp. ¿no? No. Ai, o carallo este do audio-vídeo, audio... Ah, bueno, eso tamén non hai. O redondelito ese que te grabas que pareces Unha copia de unha tal- pataca cando te grabas. No, pero é o audio en sí. Wow, Ah. Polo menos o do vídeo ten un tempo, creo que é un máximo de 1 minuto. Sí. Pero os audios, desde cando se volveron infinitum, sabes? É unha das peores cousas. Bueno, é que estamos falando de audios, pero esta señora é a raíña dos audios. Porque ahora que me acordo... Sí soy, un pouco. Además, Ademais, xogo a baza de que non me podes poñer a 1,5 porque te cagas. Sí, É dicir, Fala O fai rapidísimo. de forma obligatoria tú para a min non me podes poñer en 1,5 porque de repente son un exorcismo. Sí, é certo. Pero, Está pensado, está pero é pensado. certo que no grupo Meque
está, a mellor fala Miguel, a mellor falo eu, e de repente 3 audios de Lidia Veiga. Sí. No, pero son audios E fala así. Son audios de Son audios, sí, curtos. Son curtos. dinámicos, Sí. simpáticos, Non hai divertidos. Son audios... Ofrecen cousas, sabes, por escoitalos, dan entretemento. Pero teñen unha cousa negativa. Uf, a ver... Non os teus audios, os Ah, audios en xeral. vale. Aínda que xa Sí. atoparon solución, porque non sei se sabides que se poden transcribir os audios. Mira... Ao galego Eu non. me dicir ao español, Claro. porque ao galego... Ao galego non. Pero ese é o problema. Eu, por exemplo, se estou no curro, sabes, chega o audio, non te podo escoitar. Hasta que teño Sí. un momento, saia, ou vou ao baño e vou co móvil. Pero tamén podes poñer escribe, punto. Tamén. Tamén pode ser. Hai solucións para todo. Tamén. Hombre, agora o da transcripción o que pasa en galego, cando che fala en galego, camiña prácticamente todos os contactos, parece eso un ejercicio de cando íbamos a segundo de primaria de rellenar os huecos, Sí, sabes, sí, con é palabras certo. aleatorias. Que che pon liñas É como, de- descubre que dixo aquí tua prima, sabes? Sí, non entendín. É certo, certo. Claro. Pero eu creo que odio, ou non odio, fobia aos audios non é unha fobia só a min, eu sou a min. Eu creo que é compartida. Eu depende de onde veñan. Eu os que me dan máis pavor son os audios nos grupos. Cando hai xente que fala por grupos e manda audios nos grupos. Porque Sí, se son sí. personais ou de forma individual, pois é distinto. Aí xa depende do trato que teñas ca persoa, o tipo de, de negocio que teñas con O ela. tipo de grupo. Tipo de No, nos grupos de os audios sempre son catastrofistas, pa min. Sempre os É miro que hai con persoas reparo. que eu creo que graban un audio con micrófono. Rollo. Next level. Benvidos ao meu podcast. Pero esos son Hoxe vouche contar claro, a miña vida. Pero ese entra a mí o que máis medo me dá que aí entraría o next level é a xente que se grava audios para logo escoitarse. Que mos... Ai, eu eso fago a veces. Pois din que é unha marca Eu fago eso a veces. psicopática. Pero dígoche por qué? Porque A non ver. cóstame moito reconocer a miña voz. Entonces, os lo juro, e mira que traballo con ela e toda a Sí, movida. sí, por eso. Entonces moitas veces digo, sobre todo cando son mensajes importantes, ¿no? É como Vale. igual que releo os que están escritos porque me dá cousa que vayan con faltas de ortografía e estas movidas e digo, escribino ben, van os puntos de, sabes, a puntuación vai no seu sitio. Os audios pásame que a veces, cando son audios importantes, necesito volver a escoitalos para saber que si dixen, o sea, si se me vai a entender. Claro, se hai algunha palabra que confundiches por outra. Sí, si se me vía ca voz temblorosa cando quería dar sensación de seguridade, este tipo de sabes, de Vale, situación. pero eso é distinto. Pero entonces os escoitas antes de mandalos, ou como é? Non Dalle- se dá, dalle pausa. no, dame medo a que se borre. Entonces eu envío e despois e tal borro. Ah, bueno. Que eso está guai, que Bueno, antes enviabas e a tomar por saco. Sí. Agora envíase xa podes borralo pa ti, podes borralo pos dous, podes facer aí un jale Matías. Eu confeso que son desas persoas que colle o móvil e lle costa arrincar a primeira cousa. Porque fala, hola, bueno, mellor digo, vos di... No, oli! Hai audios de traballo que teño grabado 3-4 veces, en plan, tipo, venga, va, pasa por estos puntos, tens que decir esto, que digo, mira, chama, Diferentes Lidia, etapas. porque te pos É máis que na sí, situación ¿no? e xa Parece- está. E a Que parece mítica, que- e a mítica de o mellor estar facendo audio e o mellor levas un minuto de audio e de repente dis algo que o mellor non deberías ter dito, dis, merda, teño que volver a empezar. Ou puto dama audio. dislexia nunha palabra e digo, joder, No, quedei fatal. dicindo cólase esa por aí palabra un de- son porque vas facendo pola rúa. É que non ten sentido. Eu os intento evitar o máximo posible. De feito, os meus audios e os... Nunca escoitei un audio teu. Ou fago moi poucos e a maioría sen sempre en interiores, en lugares legibles, que sabes, puros, que chegue o contido... ASMRs. Claro. Claro. Eu quería recordar, e non sei se te lembras ti, cando apareceron os audios de WhatsApp, ti acordaste que nun grupo de amigos que temos... Eu recibo algún de 9 minutos. No, Se non querías me entrar refiro xa a nese iso. tema. No, eu refírome no de facer de walkie-talkie. Ah, O mellor é moi friki. Sí. Pero nun grupo que tiñamos, literal, era como... Aquí Charlie, están matagando. Cambio, corto, espérate no parque. Operación Cóndor. Operación Condor. E pois contestaban os outros facendo recibida a chamada, enviamos apoio aéreo. Era así. Escoita, eu Evacúen la descargueime unha aplicación cunha das miñas mellores amigas E fai iso. para facer eso, pero o rollo é que ti estás traballando, escoitas, che. sí, Home, calé. podes cancelalo, pero o gracioso é que eu mandolle ahora mismo un mensaje e ela podría me escoitar, saltaríalle nese momento o meu mensaje. Certo. Sí. Sempre tuveñe algo de medo, pero quería probar, É divertido, é Sí. divertido. Sí, sí, a ver, si conoces a persona os teus horarios e sabe que non vai a interrumpirte traballando. Para un, sabe? para un rollo de emergencias está moi ben, Sí. Imagínate eu que sea unha persoa Pero eso así de idade que está na casa, que aprenda un poder, axúdame que caín. Vale, ben. Sí. Vale, ben. Pode te chamar tamén. Eso funciona si sabes as rutinas. Pero entre que abre a aplicación e lle das a gravar e o manda, xa chamaches ao 112. Pero non en directo. Claro, claro.
Pero tú tens que entrar na aplicación. Claro, é unha aplicación normal e corriente. Vale. Claro. Que guai, hai que probar, Ah, Podemos probala? Non, teño ahora descargada, Molaría deixina de utilizar. Interrumpir a tu amiga ahora. Non Estaría importaría nada. Que ibas dicir? No, nada, que o tema dos audios ou das chamadas que dicíades antes, que depende moito de se coñeces as rutinas das persoas, sí que podes tantear, pero se non, mira Lidia non sabemos cando empeza a traballar cando empeza nin cando acaba, entonces é complicado Por eso vos digo, chámame, se non collo por algo, non te ou preocupes. deixas un mensaxe e tal, e logo se a máis se preocupa e joder, non te contestei, non sei que, non pasa nada, para eso mando whatsapps. Eu desde aquí Non espero que me respondas aos 10 minutos, ni a hora, ni ese día igual, sabes? Apúntate aí. Apuntamento lingüístico. Non hai que responder ao momento. No, Se non ten queres por qué. resposta inmediata, chama. Sí. E se non te collen, pois bueno, Eso é verdad. Porque además eu cando vexo chamadas perdidas, eu collo e chamo directamente, sabes? No primeiro lapso de tempo que teño. Bueno, eu a mellor é certo que mando un WhatsApp e digo, que pasou? Ah. A ver, a mí E algo contestan, que me "Estamos cabrea todos mortos". algo que me cabrea profundamente é a xente que che manda un mensaje, non lle respondes polo motivo que sea. A min pásame moitas veces que entro no WhatsApp, claro, o mensaje deixa de marcarse como leído, digo, respóndolle despois. O respóndolle despois son 3 anos máis tarde, non? E despois se cabrean, digo eu, cono, se era importante, ou verasme chamado, non me botes en cara que non che mandei, o sea, que non che respondín, porque entende como mellor un WhatsApp aleatorio, sabes? Eu non... Además, non hai escapatoria. Se hai 3 chamadas perdidas, 4 WhatsApp, non sei que, Importantísimo. non sei que Telegram, o sea, es decir, si está todo eso, esa persona non ten escapatoria. Se non contestou é porque directamente te está ignorando. Eu vou defender as persoas que tardamos un milenio en contestar aos WhatsApps. Eso es. Pero, para min, WhatsApp pasou a ser o novo correo electrónico. Eu teño as miñas horas de contestar WhatsApps. E collo, séntome, Xa ves, empezo a non o contestar. pensei así. Por iso, se vos fixades... Pero está ben establecer unha sempre, franxa, Sempre vos escribo unhas certas horas moi... É certo. Cando fago descanso no traballo, a hora do xantar, e así, empezo a contestar todos. É unha das cousas para non esquecerme de enviar... Marcar como non leído. Marcar como non a leído. mellor ferramenta da historia. Porque digo, mandáronme algo, a ver se é importante. Non é importante, xa contesto despois. E tac. Sí, esa é boa, correo Tú electrónico, ti ainda esperas que te manden cousas importantes por WhatsApp, ¿no? Sí. E sigue ocurrindo, Sí, ¿no? Vale. sí. A min 24/7. As empresas todas a min comunícanse comigo por WhatsApp. Pues yo creo que eso es decadente y nos vai a... Sí, porque nos vai levar... Fascistas. Sí, controladores, eu de vendetta. Sabes que pasa? Que hai moito máis movimiento. Entonces, como hai moito máis movimiento, hai necesidade de estar a 70 cousas ao mesmo Que a mí tempo. me crea esa ansiedade que decides vos, como que te exixen esa contestación inmediata e ao toque, e a mí non me dá por aí. No, e non hai que contestar. Vamos. Ahora, outra cousa que ti neces unha conversación con unha persoa por WhatsApp e empecen a fluir os mensaxes. Vale, hombre, se te tes que marchar e pues, xa o dis, mira, non podo seguir e tal. Bueno, a ver, aquí entrou tamén a meter mierda. Mete merda. Mete aí Mete merda. Que é eso de estar falando cunha persona 1 hora e media por WhatsApp. Chama! Bueno, é que... Chama. Bueno, no, Sí, unha hora hombre, e media. Xa me entendes, hai momentos que... Hai momentos e momentos, igual non podes, igual estás no autobús. No, eu non me refiro a iso. Estás de viaxe, Pero non- é como... bueno. xa sabes. Te estás falando Que de outras sí, conexiones, que a ¿no? ver, ter conversacións así, ter conversacións así como que la cosa se está colocando en un sitio, ¿no? Sí, Está a sí. cousa A ver, simpática. claro. Podo entender que mola isto de esperar o mensaje, ¿no? Sí. Pero esta xente que está 24/7 Eso no, fala... eso no. Hombre, Nah, por eso favor. no. Pero además a mí como me gusta escribir... Que non me meto na vida de ninguén, As miñas conversacións as miñas conversacións por WhatsApp son un pouco máis ingeniosas que as reais face to face, sabes, as de cara a cara. Eso é verdad. Porque teño como unos microsegundos de marxe Para como darlle aí ao para, coco. pues mira esta metáfora tal, non sei que, e a pensas un pouco máis. E agora estamos falando de escribir. O sea, que enganas realmente o que estás facendo ao escribir WhatsApp. Sí. E hai outra movida, que é como ti percibes como che escribiron. O Porque- tono, si é peligroso tamén. Claro, Iso é porque- peligroso. porque A o min WhatsApp o tono tenme pasado non de se aprecia. tanto pensan que estou enfadado como que pensan que estou de coña. Sí, sí. Si E non dis- hinches de emoticonos o mensaxe, pensan que estás agresivo. Estás interpretando as túas movidas, ti. Sí, sí. E ti Tía, non eres Estás proxectando ti consciente. cousas túas nos Sí. meus mensaxes, que ese Sí. é o problema. E... Eu tuve Sí, que sí, sentar a meu pai máis a miña nai, tive unha conversación con ele, dicir, vamos a analizar estes recursos whatsappísticos. Papá, se me mandas o emoticono do dedo para arriba, Todo ben. está todo ben, pero en plan chill, ¿no? Non é que estías enfadado comigo, estás sendo bordísimo, ¿no? Mamá, que me poñas ok punto ou ok en mayúsculas punto, está todo ok, ¿no? E a partir de aí a nosa relación funcionou.
nese aspecto. Mellorou un pouquiño. Eu bueno. confeso vos tamén unha cousa. Vos sabedes que eu son unha persoa un pouco fría, non tan fría como Miguel, ni tampouco tan cariñoso como Lidia. Aquí- Frío eu? Pero por que frío eu? No. Pero isto que é? Vasme entender, vasme entender. Mira, este é o Que- termómetro. Cuánta frialdade. Este é o termómetro. Aquí hai un témpano e aquí está un volcán. Fuego, manténlo prendido. Vale, ya está. Vale. Por Vamos, exemplo, Lidia dá apertas a todo o quisqui. Bueno, a todo o quisqui que o coñece. E Miguel non. Esa é a realidade. No, hombre, todo o mundo no. Vale. E si podes, escapa do apretón de mouse. No. Vale. A ver, feo, mira como escapo. Guau. Vale, tendo en conta... Ahora- Tendo en conta... Tens aí un pouquiño para botarlle spray aí. na man. Tendo en conta isto, a mí pasou unha movida co tema dos emojis, co das iconas. A min costoume moitísimo e tardei moito, agora xo fago con normalidade, o de mandar caritas dando o bico con corazón. Costouche. Sí, Ah, para min pero eso eu era too Pero, much. Eu pero xo mando, Carlos, eso costa mando. decir quérote. Ámote. No, Admírote. Sí, pero pero- que che coste poñer un emoticono dunha cara No. mandando bicos. No. Eu esa mando eu esa uso bastante, Poñela a todo mundo. Quero decir, Ah. a min cando alguén, eu que sei, non sei, do traballo, Me parto. antes, porque agora xa me dá igual, A mí pero si me mandan eu devolvo, eu claro, sin problema. Claro, pero imagínate, eu que sei, estás falando cunha nai dun amigo. Sabes, porque eu quedei, vou recoller algunhas cousas á súa casa. E che di, vale, vémonos as 4. Emoji corazón bico. Pa min daquela era, en plan, bueno, que quere esta persona comigo? Porque claramente está intentando ligar. Ves, eso son paranoias tuyas. Claro. Tamén. Eu hoxe vou a por todas e se fan eso mando xa sticker do cuiño de Sincha. Claro, para aquí Pero que aquí tes. para min interpretaba isto, para min que mandaron corazóns, eso está enamoradísima de min. No, hai psicología de emojis. Claro. Psicología aplicada a emojis, non estou vacilando. Hai persoas que o meu- regalan emojis que dices, a ver, non temos esa confianza. Cales son os que máis usades? Eu A ver, agora o da cara esta que A sonríe, ver, mira. imos mirar. Eu miro vou agora, mirar. sin ningún problema. Eu non podo mirar, Vamos a pero ver quen é frío, de verdade. digo, A ver, digo Mira, agora. esta é a que máis utilizo eu. Cale, a ver. Cale, a ver. Ah, Abuso moito ahora dela. Pero esa é moi sin sal. Bueno, está ben. Ni chicha ni mola. Tamén Espera. a que ten corazóns ao redor. Esa tamén as súas dicir. Buah, eu utilizo, mira, teño aquí un fuciño de porco. mira. Un fuciño de porco, Eu- mariposas, corazones a tutiplén, fuego. Voulle Carita como de ter coloretes, así. No, Mira, ese é de vergonza. voulle mandar a Lidia todos os emoticonos que uso. Os que están como principais. A ver. Son estes. Mima. O da cara derretida tamén a uso bastante. Son Eu- son eu sí, emoticonos moi clásicos, moi de toda a clásico. vida. Joder, Espera, esos son os que uso eu normalmente no meu día a día. Utiliza a cara que sorrí así. E pa que tú pa que pos eso? Ninguén no. utiliza A esa mí cara. esa cara parece unha falta de respeto. Igual que cando a xente pon agora esta cara que está moi de moda de poñer a cara como do revés. Ah, sí, esa Ah, sí. esa sí, cara. tamén. Que me queres dicir Sí, con eso? digo che En plan, que what quere. the fuck, Eu uso en plan, non entendo. eu uso esta combinación de arriba e abaixo, en plan como bueno, pois nada, pois vamos a eso. Sabes, como, vale, queres facer eso? Pois o facemos. Creo que estás equivocado, pero bueno, vamos a facelo. É como de resignación. Joder, es que eu agora estou puestísima nos stickers, chicos. Claro, O sea, eu que- estou puestísima a nivel que xa me podría ter unha conversación a través de É que stickers. os Solo emojis, stickers. os emojis foron superados xa polos stickers. Pero mira, por exemplo, foi claro, emoji, gifs Gifs. e stickers. Stickers. Exacto. Eu, por exemplo, ves, non uso ningún de plátanos, nin de bandeiras, nin de cousas. Nin de ves? berenjenas, nin nada. Por agora non. A ver, Por agora non, no, pero mellor no, é certo que un pexego aparece. É certo, vos sabedes que Unha papalla que de claro, repente. que como levo un mes co móvil, pois non tiven baremo de registrar outro tipo de, sabes, non tiven conversacións, pero porque non quedaron guardados. Pero os que máis uso son as caras esas que vos enviei, que non teño ningún problema. caras- Miguel, non hai ningún corazón solo nos teus. Nada, non había un corazón. O corazón normalmente teño usado, no outro móvil o tiña como principal, Xa, pero xa, xa. neste mes foi un mes triste para min, igual non o pude usar. Que llevo tamén é facer, verdad, pode ser, as Sí, cousas. a verdade que sí. Xa os digo, o móvil é novo, pois solo me cargou este mes, ou que estiven probando este mes. E vos sodes de usar stickers propios, mítico de faz tus De teus que- propios stickers. Sí. Esos fan. Sí, sí. É que Pero ollo, son eh. máis de facelo do resto, teño que decir. De facer un pouco de bullying internético. Bullying digital, É que despois a saber onde poden acabar. Claro. Non me preocupa, Porque se poden reenviar a outra xente. Hai que, Sí, eso pero- non hai dereitos de imaxe nesas cousas. En teoría non, é Abre un aquí. meme.
Habré Os memes están aí un Teño pouco... un da primeira temporada que fixen con vos, Pero- que estou co mono. Sí. Ai. Non sei se vos acordades? Sí. Como no, sí. como no da Sí, non me acordo. procrastinación. Sí. Sí, o día- Acordades? Sí. Que saio casi con un mono Titi facendo... Sí, Y que esa- a cámara pillou uno como unha cara de real e empezou a desenfocar o resto menos Sí. ao mono. Que logo tivemos un problema Estuvo porque o mono como os enfocado deixamos Sí, no, pero non solo ese día, porque moitos días esa tempada hubo ese problema, porque como os deixamos postos por aquí Sí. polo medio, Identificaba as o caras. móvil pelexaba e dubidaba entre que enfocar e que no, si a nosas caras ou o mono. Mira, pero Ai, Dios. unha pregunta. Vos Que hostias, Sodes- cago en Dios, o Que cronómetro. pasou? Que non pasa nada. sodes de borrar as conversas ou tedes diógenes nese sentido? Ah, non borro. Non borrades, non? Gardoas nunha carpeta por se as teño que utilizar. Como se gardan? Ai, vai dicir Por se eu. teño un xuizo mes que ven. Se hai un xuizo, eu teño probas. E te vou a levar aí a Me falte. Pedro Sánchez gustaríalle que lle borraran as cousas. Xa ves? Xa ves? Ti sou de- borras, ti borras. No, dame ansiedade máis cando de repente non se fixo a copia de seguridade e tuven que cambiar de móvil ou que sea, é como no. E É que intento, ni sei como se borran. se non fas copia de seguridade. Claro, podes pues negarte. Están borrados, logo, seguro. Cada certo tempo non acábanse. Sí. O propio móvil as dixere así. Bueno, hai de personas que sí, Tedes xente bloqueada. Sí, No WhatsApp? Podes bloquear a xente no Sí. WhatsApp? Non sabía, eu non. Sí. sí. Eu non, eu non. E silenciar grupos, archivalos. Ah, no, silenciar grupos, sí. Por favor, é que Silencias non, todos os non grupos. tocamos o tema grupos. Ah, espérate. É verdade, é verdade. Por Eso- favor, eso pa por final. favor, deixádeme mandar desde aquí unha mensaje. Estás moi emocionada. No, Un WhatsApp. isto é moi importante para min comentarvos. Se se fai un grupo para unha cuestión concreta puntual, normalicemos Cargarse el grupo. decir chao, bomba, e que WhatsApp, Zuckerberg, pon unha opción de bomba. É dicir, que alguén decida destruir o grupo e a toma por saco. Sí, sí, que haxa unha data límite que desaparece o grupo. De expiración. E hasta luego, Mari Carmen. Bueno, non pode ser, teño Si eu non se usa. 75 grupos que Claro. non se usan. Confeso que eso é Podes marcar- autoridade do administradora. Eu, para min, se acaba a reunión de algo, o administrador debe desfacer o grupo. Claro. Que es que para mí nos grupos xa directamente poño todo crisqui de administrador. Ah, eso tampouco... Mellor eso- así calquer persona pode cargarse Claro, en calquer momento. efectivamente, hai non pasa nada. democracia. Xa, pero tamén pode meter a peña. Sí, E claro, eso, é a para idea. algúns grupos é dangerous, No, pero, no, para. Si nun grupo que está xa establecido se decide meter a unha persona, Claro. hai que falalo previamente. Claro, pero se todo o mundo é administrador e un medio así por No. meter... Si todo o mundo é administrador e queredes insertar a unha nova persona física nese grupo, hai que votar. Xa, pero estábamos tomando unhas cañas, era gracioso, porque non vamos meter a fulanito, que sempre nos caiu ben, pero ao final non lle caía ben a todo o mundo. E logo Pois a mítica faise outro grupo Así sin fai él. outro grupo. E el bucle de los grupos. Sí. Eso antes sí, pero agora con unha idade xa non hai que facer eso. Eso O parece un qué? pouco facendo un grupo de grupos, sabes? Grupo de Bueno, Tes un grupo de 15 unha personas. idade, eso pasa, Miguel, eso pasa. Eso pasa moito, sí, xa o sei, pero ahora xa non facemos, o sea, os que están feitos, Sí. pero non facemos máis, quero dicir, Sí, porque é xa pasamos verdad. esa etapa de Xa non temos máis amigos. porque Xa non... non hai forma, xa non hai onde sacar, porque Sí. nós temos un mítico grupo de 14, 15 e logo hai o seu grupo de 7, logo de 4. 14, 15. Bueno, é un decir, 10, 11. Pero como que van mermándose pouco a pouco, como que a veces sendo máis exclusivo entre comillas, que non ten que ver, Me igual. encanta. Simplemente somos os máis tontos igual. Sí. Pero é así as cousas. E despois está as criaturas que habitan cada grupo, porque hai Ah, sí, diferentes sí. especímenes. Eu, por exemplo, considérome un mero espectador. O sticker do mero, Sí. que pon mero espectador, ese son eu. Sí, buen estilo. Eu estou no grupo, se hai 300 mensaxes, doulle pa baixo, leído. Seguinte. Sodes dos de, por favor, resumen. Claro, pero depende do grupo. Pero é certo que a xente... Pero hai xente que ese tipo de El persona. meme del perrito contextualizador, ¿no? Non o vi, non Eso te non me dices pasa. nunca. Eu necesito ese can. Claro, es como un... Cando alguén non se sabe que está pasando ou de que se está falando, tamén usase moito en Twitter, pois hai xente que lle manda el meme de perrito contextualizador. Pero e realmente non te dan contextos como para burlarse É de unha ti. boa ferramenta, É unha boa ferramenta. Eso sí. Como se non le preguntas a Grok agora. Sí, en Twitter. Claro. E a Meta tamén, porque agora a IA chegou a WhatsApp. É horrible, E a Instagram. pero bueno.
Pero vos tedes máis bichos Sí, de nos grupos. Eu ca fauna, sí que quería dicir algo co tema da fauna nos grupos, Di. ou das personalidades que dixeches ti, que tal. Eu non sei exactamente cal son, eu creo que son bastante pasivo, que non participo moito, salvo momentos moi puntuais que hai que dicir alguna cousa, ou grupos de cumpleaños, pois, donde hai que pagar? Pois pago, xa está. Cousas que me interesan e punto. Pongo la pasta. Non pasa nada, si non son os de, aunque parezca que sí, non son dos que, sabes, arquea a cella e mira para outro lado cando hai que poñer os cartos. Bueno, o que iba a dicir é que a min sí que hai dous tipos de personaxes que identifico moito, que son esa xente que sempre está propoñendo cousas, ou polo menos antes, nun propio grupo, e logo a xente ao que está como intentando botarlle e destrozarlle todos eses plans. Vale. Entonces, ese equilibrio me parece moi sano, porque aparte de que te aforra ti traballo de a persona cansina que está constantemente propoñendo plans, pois que haxa unha persoa que este botándolos abaixo é moi interesante. E creo que existen esas dúas perspectivas. E botelas nos grupos. E se en un grupo falta unha persoa que destroce plans, hai que metela para intentar contrarrestar al que está propoñendo plans constantemente. Porque, a ver, algún se pode facer, pero non 20. Non sei se... Sí, é que estás falando concretamente de grupos de amigos, xa Sí, de podríamos grupos... decir nomes, incluso. Sí, de xente que pon moitos plans e xente que non quere facer moitas cousas, Sí. e es como que luchan entre, e ti estás como espectador tamén aí vendo, e afórrate ter que dicirlle a un plan, entre comillas, pois que non te apetece. Eso é verdade. Por non contestar a tempo, a min tamén me pasado de chegar tarde aos plans e dicir, mierda, pois nada, xa non vou a ningún lado. Ou de que se cambiou o plan de hora de sitio e chegas ao sitio que non é a hora que non é. Tamén pode ser. Sí. Iso- Que para eso, por favor, utilizade a nova Sí. o de poñer o do evento, Pincho, o do un evento. pincho. No, pero tamén podes meter un evento. Un evento. Un evento, ti creas un evento e che aparece, podelo pinchar arriba e che pon, imagínate, quedei con Lidia ás 5 e incluso o sitio. E está arriba e vas e Eu teño que informarme disto. É que eu estou descubrindo aínda a día de hoxe o WhatsApp, porque me enterei fai pouco que se pode poñer negrita, cursiva, No, eso sí. é dicir, sí, vivía na puta caverna, pero sí, estou me enterando aínda ahora. Escritura deso. cuneiforme. Funcionalidades Pero guapas hai, escoitádeme que eu Mais creo xente en alegre. relación á bichería toda dos grupos, en general dos WhatsApps, hai un tipo de persona moi concreta que é a que utiliza WhatsApp como utilizábamos Snapchat no seu momento. Como? Estados. Of, Estados. No, Estados. Pero esa persoa ten 50 anos ou 60. Por supuesto, pero é un tipo de persona moi concreta, igual que o tipo de personas que teñen mascotas de foto de perfil, selfies, blanco-negro, sepia, analógica. De repente, non sei, poñemos unha foto de familia, pero non unha foto de familia actual, no. Peña que ten foto de familia de fai 15 anos que digo, mamá, por favor, cambia esa foto. Saiu eu feito un Cristo na miña adolescencia, sabes? En plan, no, mamá ten unha cadela. Pero as poucas veces que subín un estado a WhatsApp, as persoas que o viron si eran dunha certa rango de idade. Ou, Non había chavalada. para, que aquí entra el nicho. Tías, tíos, sobre todo tías, primas de elevada edad. Bueno, No, elevada non digas elevada. de elevada edad. Buenos días, buenas tardes y buenas noches, todos con tus bendiciones. Bendición por esto, bendición polo outro, que che vaya moi ben, que sea moi feliz na tua vida. E oye, non por escrito, non. Búscanse un archivo JPG para enviarche ese día con unhas frases, con unha decisión a nivel de letra, de caligrafía. Un piolín, ai, De repente, Pero eu teño- unha rosa. Pero eso tamén o podes bloquear, non? Da que te envíen imaxes, esas cousas, porque eu teño bloqueado. Sí? Claro, porque a min chégame, pero teño que clicar outra vez para descargalas. Descarga. Esa é Para boa. que non me pete el móvil. Sí, ese é boa. Eu ese é boa. ese filtro, ese foi do primeiro que Sí, investiguei para sí. facer, para poder activarlo ao momento. E o Pero doble... si que podías evitar que che mandaran cousas, eso sería fabuloso. E eu, para non xerar paranoia, o doble check tamén o teño quitado. Sí, tamén. Nin quero que me vexan, nin quero ver eu. Non O teño- da hora? O doble check, no, o visto, dis. Claro, eu non sei O si... azul, sí. O azul, claro, porque está o check. E o da hora? No, eu eso quitei, non se tamén, fai. eso se quitei, ten quitei. tamén. Eu todo eso quitei, non me interesa. Cantas discusións houve neste mundo por culpa da revisión da última hora desa persona? Sí. Aquí mismo, vou a confesar, que eu fun desas personas. Fun Que desas se personas. enfadaba. No, ao contrario, que eu decía boas noites, E seguía a mellor falando. seguía falando con outras personas,
No. Porque Todo no meu dereito. Porque sigue en liña se despediu de min. Porque non eres a última persona neste mundo que quero falar, cariño. Claro, non pasa nada. Non pasa nada, claro. Pero que te enfades non me parece lógico. Ou de decir, ai, non vou entrar no WhatsApp porque senón vou salir que estou en línea e claro. Pero es que eso es la psicosis da hiperconexión. Eso es a psicosis da hiperconexión que vivimos hoxe en día. É fuerte. Estás enfadadísimo, eh? No, sí, porque hai a veces que a xente espera de ti certas cousas por culpa do WhatsApp e da mensaxería instantánea e eu non estou disposto a entrar nese xogo, eu o sinto. Pero Que queda de nós, Miguel? Pois pouco. Sabes poucas cousas. Sabes o que nos esperan os mequemeques? Dime. Que continuemos co programa, porque xa rematou. Vai. Acabouse, Bueno. quitouse, media oriña aí que estuvemos Vacía. Fina Filipinas. En serio. Acabouse. Non dou tempo a falar de nada. A verdade que me Sí, pasou bueno, un ano. eu creo que a escaleta cumplíchela porque acabamos co dos... Sí, bueno, faltan moitas cousas. O dos grupos. Por realmente. exemplo? Hombre, Tocáronse cousas, pero non desenvolvemos os puntos ben. Pero es que nunca desenvolvemos É nada. que creo que son moi longas, pero certo era por non quedar sen... Temos que sacar aquí un máster universitario en cumplir En escaletaje. xestión da información. Sí, hai isto... Non falamos das comunidades, que a mí as comunidades sí que me parece unha ferramenta de xestión moi interesante. Por exemplo, non baloncesto, hai que usarlas ben, son ferramentas. Al final, se as usas mal, pues creas o caos. Pero se se usan ben, as comunidades son unha pasada. Pero eu sigo pensando que WhatsApp está a anos luz de Telegram. Nese sentido. En moitos Sí. sentidos, sí. Sí. Para min- Xa a nivel de archivos, de mandar archivos multimedia, Sí, hasta luego. pero que Sí, bueno, Telegram... es que WhatsApp machaca os Todas as archivos. cousas que estades vendo novas en WhatsApp son de Telegram de hai anos. Pero e o das comunidades son as canles de Telegram, moitísimo mellores que as de comunidades. Porque, por exemplo, joder, as canles de Telegram aparecen xusto O sea, pero das mensaxes. pero aquí pasa como todo, como o que realmente miras os usuarios e WhatsApp é o que ten, e ao final é o que usa a xente. Que teño que dicir que a nivel estético WhatsApp é penoso. Sí. Non que ten tanta cousa, tanta movida, tanto tal. Bueno, Telegram claro, que sei que tamén. lin que WhatsApp a día de hoxe compón o 75% de todos os mensajes que se envían no mundo. Claro, Hola, moi buenas. E o máis forte é que en Estados Unidos apenas se utiliza, que é onde nací. Que utilizan Snapchat. E en sitios así concretos. Estou En flipa. Corea tampouco. En Corea non. En China utilizan a... como Pero hai se sitios chama? nos que está Sí, en totalmente China usan vetado, o seu. Sí, o vetado. seu. Sí. Fuerte, fuerte. Pois nada, espero que a xente nos mande algunha mensaxe. Mentira. Ah, bueno, espera, hai Pero- que dicir a proba Espera, ou non? espera. vale, sí ou no? Sí, pero antes quería mirar de que se podía crear unha comunidade. O problema é que non Dios vai seguir o da comunidade de Meque. Bueno, proba e vemos como tantear. Facer Iso cousas molaba, e mandar. Eu non teño ningún, o sea, non sigo ninguna comunidade. O sea, sempre que é difícil, vou por ter eso. a primeira vez. Pódese probar. Eu creo unha comunidade, se a xente se une, siga. Se non, Tipo, podemos poñer por Instagram Pero dalle un mes de marxe story para ver como está o oleaxe, que se unan. que se unan, tipo, Sí. mándanos o teu que No, se vai en por teoría non número. mandan nada. Vale, nos poñemos la canle, Sí. tú das a seguir e xa estás. Se a xente está interesada realmente en cousas dos Meque, pois... Non prometemos contido erótico, polo resto, Sí, non prometemos contido, en principio. A ver que pasa. Bueno, entonces ¿cómo se van a meter? No, a ver, algo de... Vamos probar, a ver que pasa. Que xa son, pero eso sí, son- obligatorio foto de perfil. A min que non tiñas foto de perfil, Desconfío. red flag, desconfío. Claro, si é unha montaña aí de fondo nun atardecer, desconfías. Xa pasei da etapa de chico misterioso. Non me apetece máis. Ai, el romántico del renacimiento, ¿no? Del... Cal. Ay, joder, o chico este mítico que as súas perturbado, que as súas penas pa dentro, Sí. que necesita ser salvado. Pero iso ya es foto de perfil con moto. Sí. Ah, vale. Tipo, Mario Casas. tipo H, efectivamente. tipo H, Sí, vale. exacto. Pregunta. Bueno, a que tínhamos preparada outro día que non pudo Non sair. me acordo, cal era? Vale, a fórmula así, para que non des para... Sí. Bueno, calquer persoa pode participar, isto ao final. A mí Bueno, da igual. ábrese. Vai, abre. tes No, vai. sempre me malinterpretades mal, non vai por aí. Está aberto No. a novas persoas. No vai por aí. Pode ser posible que este comentario faga que a rapaza que nestos momentos, rapace o que sea, que está interesada en ti, deixe de mandarche mensajes. Pode ser. Acaba de ser un desplante. Pode ser. Que te deixan visto, Miguel. Vou acabar rodeado de chatbots ao final, xa verás. Que Bueno, pero non se pode entender a mensaxe de outra forma. No, non estaba lanzando por aí a mensaxe. É logo como por A aí. mensaxe pues, de unha forma lúdica. De De unha forma lúdica festiva, se alguén quere participar neste xogo, Xa. quere pois probarse a si mesmo os coñecementos sobre o Meque, pois que probe. Cada día un No. paso máis cerca de ir a first date. No, cada día un paso máis lonxe, espero. Cada día estou pensando cada vez máis e estou máis fora que dentro deso. No, Si algunha vez estiven Cago en dentro,
Vale, esta va a ser un pouco máis complexa, porque hasta agora foron todos bastante fáciles, ¿no? Non me acordo cuál Era que che estaba falando outro día. Vale, Mira a cámara. Ti usaches algo que dixeches fai nun programa de non sei se ni sequera de que temporada exacta é, pero a resposta ten que ser relacionada co obxeto que ti usaches nunha historia que contaches da tua infancia ca que lle fixeches dano por error a unha profesora. Xa me acordo. Claro, ti usaches un obxeto co que lanzaches, Sí, sabes? Pode sí. ser que pois quero a resposta é ese obxeto. Que obxeto lanzaches sin querer, en principio? Que feriu esa profesora. Pode ser un trombón. Pode ser sí, un lápiz, unha Das goma. lanzado un trombón. Puido ser un trombón. Pode ser un trozo dunha rama, un can. Un can, puiden lanzar un can. Pode ser lanzar un can a unha profesora. Sí. Sea como sea, estás máis cerca de ter o seu número de mandarlle un WhatsApp. Bueno, o caso, que ti contaches esa historia nun programa e desvelaches o que Sí, lle correcto. tiraches a esa profesora, por error ou non por É error. difícil porque te tens que revisar o programa inteiro, Está complexa. Sí, Es para ver la capacidad del chatbot de seleccionar, ¿sabes? Y Arrepíntome de decir esas cousas no programa. Porque son cosas moi persoais, ao final digo. bueno, hombre, todos dixemos unha cousa Non pasa persoal, res, non que pasa son cosas que mezclamos tamén con Teño que inventar. outros episodios de ficción, que non Sí, pasa nada. hai que inventar, hai que inventar. O programa está Pois nada, persoa misteriosa, se sabes cal é a resposta, escribia outro número máis. Ves, eu estou unha etapa misteriosa aún. Ti a superaches, eu sigo. Pero ti tes foto de perfil. Eu teño, sí, a máis de dos mequemeque, da radio. A me foto de perfil de WhatsApp estamos falando. É Claro. verdade. Eu teño, mira, lo haremos É verdad. no corazón. Sí, sí, sí. Para que o día que prescindades de mí, vos doa, que eu estiven aí sempre, tiven de perfil na radio. É verdad. Me encanta. Sí. É máis no da radio. Na radio, a Names, é unha foto triste, además, como recordo que era un programa de Nadal, pero justo ese fotograma estaba Sí, como ni me super acordo. triste, Mas por que colleches? porque me hace gracia. Ah, vale. Pois nada, acabou o programa e xa está, marchade para casa, deixade. Tomar polo saco, non se Pues apetece nada. despedir o programa. Venga. Pois nada, moitas grazas Miguel, moitas grazas Lidia Martín, esperamos te para a semana que ven aquí tamén. Así que nada, moitísimas grazas por quedar aquí con nos. Eudito, se tes WhatsApp, pues estate atento aí que ao mellor nos facemos amigues. Así que nada, que se sates moi, moi felices. Chao, chao, chao. Agur.